Las musas de nuestra vida, ellas son musas de nuestra vida, las musas de nuestra vida. Las musas de nuestra vida. Tercera temporada, programa 3, Calíope. Ola, que tal? Benvidas e benvidos a unha nova edición de Las musas de nuestra vida. Hoxe estreamos o programa número 3 da terceira edición, 3 de 3, e para iso elexín, ou tiven a sorte máis que elexiu ela tamén o estar aquí comigo esta mañán, a unha persoa que está considerada, xa me trabo nada máis empezar, xa me poño nerviosa, está considerada como unha das grandes non só da poesía, non? Porque hoxe ven como musa da poesía épica e da elocuencia, Calíope, pero non só da poesía, como decía, senón tamén da literatura galega. Quen é esta persoa? Pois ela se chama Emma Pedreira. Hola, Emma, que tal, como estás? Hola, Ángeles, que tal? Moitas grazas por aceptar a miña invitación, por vir conversar e charlar aquí un poquinho. Imagino que xa hai moitas persoas, moita xente que a coñecedes, porque é, como decía, unha das figuras máis destacadas da literatura, neste caso hoxe, no caso que nos ocupa, da poesía galega das últimas décadas. Quen é? Pois ela naceu aquí na Coruña no ano 1978, é filóloga, escritora e tamén artista visual. Como poeta, a súa obra atinxe máis de 10 títulos que van dende o primeirizo Diario bautismal dunha anarquista morta do ano 99 ata o máis recente para salir deste lugar do 2023. No ano 2017, un poema titulado Lista da compra da viúva consigue, incluído no libro Antídoto, foi considerado como o mellor poema do mundo e galardoado co Premio de Poesía Jovellanos. O ano seguinte, o 2018, gañou o Premio da Crítica Española no apartado da narrativa en galego por Bibliópatas e Fobólogos, de Galaxia. E tamén o Premio Xerais de Novela por Vesta do seu sangue e o Premio da Poesía Fiz Vergara Vilariño por As voces ágrafas. Seguimos con máis premios. En 2019 o Premio Jules Verne por Os corpos invisibles de Xerais. Esta novela foi considerada tamén o mellor do ano para a revista electrónica Fervenzas Literarias. E no 2020 gaña outro premio, neste caso da Gala do Libro de Galego, o mellor texto xuvenil. No 2020 xa publica a novela histórica As fauces feroces e o volume poético Xelarias, Palabra á intemperie, colaborando nesta ocasión coa ilustradora ben coñecida tamén no mundo da música Laura Romero, e forma parte tamén da antoloxía de voces femininas de narrativa actual entre donas. Ímonos o ano 2021, no cal publica a autobibliografía Os libros que hai en min, Cuarto de inverno. Tamén é autora de Juana de Vega, a muller que desafiou o seu tempo, coa editorial Galaxia, o cal escribiu a 4 mans, encántame esta expresión, con Marilar Aleixandre. Publicou A parte dos anxos, saíra 2023 en colaboración co ilustrador Carlos Lago, desadentra no mundo dos cemiterios, alternando a ficción coa realidade a través dunha colección de microrelatos sobre mortes infantís. O seu penúltimo libro publicado é a novela negra A boca da sombra, Aira 2024, e o ensaio As horas mortas en Baia 2024, que consiste dunha antoloxía de cemiterios galegos, viaxes e conversas arredor dos rituais e lugares de morte, que penso que está totalmente presentando da actualidade total con este ensaio. Tamén colaborou na plataforma de crítica feminista Sega, en outras publicacións como Luces, Nos, Adiante, etc. Colaborou tamén con artistas do eido da música que chegaron a musicar poemas de Emma, etc. O que máis me sorprendeu, porque sí que xa che conocía a túa faceta, pois eso, literaria, poética, etc., pero da artista visual, Emma, iso...
Pois é unha linguaxe máis. A mí interesame todos os medios de expresión e se son creativos, artísticos, moitísimo mellor. E ás veces nesta época na que estamos, que somos tan visuais, non? E que nos fixamos tanto neses códigos que non temos que, pois que coñecer todas a mesma lingua, pois o visual estaba como pedíndome ser incorporado a miña linguaxe habitual, que é a literaria. Entón, pois, a través de collaxes ou de intervencións en textos ou en libros, a través da plástica, pois fun aglutinando de alguma maneira un código. Carai. Pois aí queda esa aportación que nos está dando Emma Pedreira, bueno, pois como vedes non só no caso da poesía que o que se nos ocupa, non? Como Calíope, senón como moitas das mulleres que pasan por este podcast, esa non xa polifacética, sino multifacética que eu lle denominaría. Cales foron as túas referentes, Emma, as túas musas? É dicir, de onde pensas ou sabes que surdiu esa paixón que tes por escribir, por o mundo dos libros, das letras? Eu creo que as miñas musas son anónimas, non? Ou son anónimas para o público xeral, pero están moi presentes no que son os meus álbumes fotográficos, os meus recordos de familia, a miña árbore xenealóxica, non? Todas esas polas da árbore xenealóxica femininas, esas antergas que ao mellor tiveron unha vida moi difícil, moi dura, moi reprimida pola época e polo lugar onde naceron, pois fixéronme primeiro entender o privilexio da época na que eu vivín e darme o sentido de vou falar por elas e elas van falar a través de min. Entón, ter esa consideración de estar aquí sendo o penúltimo, neste caso, elo dunha cadea xenética de mulleres moi fortes e moi valiosas, creo que é a miña inspiración vital, xa non literaria ou creativa, senón vital, como algo persoal, digamos, incluso. Sí. Despois, claro, hai referentes literarias, referentes plásticas que van mudando porque a vida creadora, a vida creativa é unha constante investigación, non? Ao mellor hai 2 anos eran unhas escritoras ou unhas pintoras, agora son outras que acabo de coñecer e que coas que me recoñezo. Vale. Cos anos van cambiando e se van incorporando incluso novas musas ou novas referentes. Claro, debería ser, non? A vida ten que ser aprender un pouquiño cada día, buscar novas cousas e atopalas, senón que valeiro. Claro. O sea, que quedámonos máis con esa parte máis persoal, non? Das aboas, bisaboas, etcétera, non? Do teu árbol xenealóxico. Serían esas musas. Pois recentemente me pareceu ler, non podo dar o dato exactamente, pero lín un titular, penso que foi en Facebook, teño que confesar, non sei se Instagram ou Facebook, creo que era en Facebook, dunha noticia de prensa, da prensa escrita, que me chamou moito a atención, e que claro, xa eu ca mente nesta entrevista dixo, pois mira, que mellor que consultalo con Emma Pedreira, se lle parece ben, se o mellor era unha pregunta ou un titular a veces capcioso ou bueno, pois que non era todo o honesto que debería, ou se confirmas ou desmentes, non? Ese titular decía o seguinte, decía que a poesía actualmente estaba tendo como un repunte, que había un interés nos últimos anos neste xénero, e que, bueno, pois sí, que de repente como que hai unha xeración que está nova ou a xente, bueno, pois eso, dos últimos anos a esta parte, que mostra un interese que non se mostraba nos anos anteriores. Bueno, a mí me chamou a atención porque eu sí que coñezo, bueno, aparte de evidentemente ti que estás hoxe aquí, coñezo outras mulleres que tamén se dedican a este xénero, a esta disciplina, bueno, pois non, un pouco como o contrario, non? De que costa moito bueno, facer chegar ás novas xeracións xoves que lean poesía, non? Que é mellor é máis fácil enganchalos, entre comillas, a través dunha novela ou de outro tipo de obras que non o que a poesía como algo tan específico. Estás de acordo? Estou de acordo en certa maneira. Si hai un repunte da poesía,
pero novos formatos. Ajá, vale. E eu creo que tiña que ver co que dicía antes do audiovisual, neste caso o audiovisual, vale. O que ten que ver, pois, por exemplo, con espectáculos de poesía falada, slams, vale. o xuntar música e recitado, o escenario, non? Vale. Levar a poesía a outros terreos que non son... Vale, as artes máis escénicas, claro, non tanto de estar ti na túa casa lendo, digamos, o libro. Sí, algo máis íntimo. En soedade. De feito, a poesía e a literatura en xeral tiveron un repunte moi grande durante a pandemia e o confinamento. Venderonse moitísimos libros, escribiuse moitísima literatura. Había moito tempo. Había moito tempo e había moita introspección, que é algo moi necesario, non? E ao mesmo tempo as redes sociais tamén, sobre todo Instagram, fixeron un labor de expoñer a emoción das persoas a través de frases así tipo autoaxuda, que en moitas ocasións a xente tamén confunde con poesía. A poesía ten unha intencionalidade moi parecida a isto, pero ten unha ética e ten unha estética e ten unha técnica que aí non están presentes. Pero bueno, achegan unha pequena axuda. Entón, entre o que se está facendo no universo escénico coa poesía, non? O que facedes Chus e ti, non? Chus Álvarez e ti, é unha achega fantástica, porque moita xente prefire un espectáculo e esa proximidade e ese repentismo, non? De sentir a poesía, de que lla lean e non lela, porque se cadra o contexto é máis favorable que o libro. Como a xente que eu lembro, ¿no? Cando estaba no instituto, que se nos mandaban ler algún libro ou despois, bueno, nos últimos anos, ¿no? Pero dicían, non hai a película, pues, ¿no? Como, sí, ¿no? Pode ser, ¿no? Algo así, ¿no? Que sí. máis fácil, ¿no? Bueno, ahora xa está o GPT, o non sei cuánto, pero sí, esa época, nos primeiros anos de universidade, que a xente buscaba se había película ou bueno, ahora xa que bueno, que é perfecto, que é outra maneira, ¿no? Que é unha maneira de xuntar códigos e de facer unha chega moito máis profunda sobre algo, non? O libro apoiado na película ou na película no libro, e eu creo que aquí o audiovisual tamén, o sea, que existan poemas está visuais, vamos a decir, está unha fiestra cara, claro. Sí, e un punto de interese e de reflexión moi bo sobre a xente nova que lle interesa esta maneira de recibir as cousas. Ajá. Bueno, sei que sí que habería. A resposta sería que sí, que hai unha parte que sí, pode ser un repunte a través de ese canal, vamos a decir, pero bueno, admitimos pulpo, non? Nos vale. Sí, de 4 patas nesta ocasión faltan outras 4. Bueno, algo é algo. Mellor desas 50 persoas, vamos a decir, que vayan a escoitar ese recital ou que sea, non? Pois a mellor se hai 3 que despois van á biblioteca ou chegan a casa ou mostran ese interese ou van a unha feria dun libro e mercan, pois mira, xa está, o damos por bo, non? Sí, bueno. Vale. Xa falando de libros, a verdade é que vendo os títulos da túa obra, teño a sensación, bueno, non hai que ser tampouco aquí Einstein, no, para tela, pero sí que, bueno, parece como que planea por riba sempre o tema da morte, non, Emma? Porque todos estes títulos, bueno, As horas mortas, que é o último que según vin na túas redes sociais estás de feito presentando, facendo estas presentacións, ¿no? En diferentes lugares, pois a parte dos Anxos, xa a Anarquista Morta, bueno, o Estado seu sangue, todo aí unha parte aí como do lado oscuro moi presente, non? A lista da compra da viúva, non? Unha señora que, bueno, podes aí desenrolar isto un poquinho máis, explicarnos. Bueno, a ver, chamoume moito atención, a verdade, sí. A mí non me parece. É casualidade ou é causalidade? A ver, eu creo que en todas as artes hai unha serie de temas universais, non? Se cadra o 80-90% das letras das cancións son de amor ou de desamor. Na poesía, na literatura tamén os temas son reducidos. Temos o paso do tempo, temos a transversalidade da morte constantemente, pero a min é un tema que sempre me fascinou porque realmente vai ser o período máis longo no que esteamos inmersas, non? O de estar morta, e ten que ser unha cousa como moi
naturalizada e é algo, sen embargo, que do que nos borramos sempre, o que intentamos arredar todo iso, non? De alguna maneira. Agora que estou investigando o tema dos cemiterios con este libro e entrevistando a moita xente que ten que ver co tema, pois, por traballo, non? Xente que traballa no mundo fúnebre e todo isto, vexo que esa xente ten moi naturalizado, pero que o resto das persoas non. Claro. Evitamos ese contacto, evitamos esa ollada, esa reflexión. Tampouco unha cousa morbosa, senón que é unha cousa natural. A mí parece máis terrible estar incidindo sempre sobre o desamor, por exemplo, ai, que malita estou, que ya non me queres e todo isto, claro. Que sobre a morte, porque realmente o que estamos facendo é reflexionar sobre unha parte moi importante, moi individual de cada unha de nós. De cada unha. Carai, vale, que claro, sí que me chamou moitísimo eso, como decía, atención, ¿no? Digo, ostras, aquí hai... Veía morte por todas partes, ¿no? Incluso a boca, bueno, más, sí, bueno, oscuro, de todas, ¿no? Formas, despois está vista, máis temas, claro, por suposto, e está visto, ¿no? Desde moitos puntos de vista. A Boca da Sombra é unha novela negra, son asasinatos, noutro caso, pues, Besta do seu sangue é a historia dun asasino en serie famoso entre nós, claro, ahí, que era Roma Santa, é dicir, é inevitable falar da morte cando estás falando disto. Sí, claro, sí. Bueno, había, sí, os microrelatos sobre mortes infantís, non? Todo aí un pouco. Os corpos invisibles, que penso que eso é outro va de outro tema, non? Era sí, pero tamén hai mortas, porque sí, aí hai unha escritora, bueno, sempre morre alguén. Sempre morre alguén, claro que sí. Non é como no equipo A de cando éramos pequenas, que todos se mataban pero nadie se moría. Aquí sempre morre alguén, porque bueno, que decías ti de naturalizalo, claro, é que é parte da vida, non? Aí estamos. Todos os días morren un cento de persoas. Ai. Como quedou iso? Como, bueno, pues, hai a realidade que, sí, que diste, a veces miramos para outro lado, bueno, non nos gusta, non nos apetece aceptar, non, esa parte da vida que é a morte. Investigando un poquinho máis así sobre a túa figura, a túa obra extensa, como estamos vendo, hai unha... chamoume a atención tamén, que non sei se era na Wikipedia, bueno, non quero dar tampouco a fonte exacta, porque como mirei moitas cousas pode ser que se me descolocaran na cabeza, se me desubicaran, pero sí que en algunhas partes que se falaba que se falaba de ti para eu ampliar esta información para a entrevista, te chamou a atención que estabas como inmersa ou tiñas a etiqueta da xeración dos 90. Sí. Ti sinteste parte desta xeración, como digamos, de escritores, de artistas desta década? Date algo que neutro para ti, date igual, algo indiferente, ou porque hai xente que lle molestan, non? Das etiquetas, é como eu como cantante moitas veces, non? Que estilo haces, isto, outro, ou desta xeración, non? A veces pode ser algo bonito e que sirva pois para eso, pois unir, non? Pois as escritoras e facer pois eso, peña ou facer forza de cara a según que cousas, ou outras veces nos pode quitar de outro sitio, non? Ou, bueno, os prexuizos de como le vas. Chamoume así tamén. Eu creo que o de escritora dos 90 xa caducou, non? Si foi unha realidade, é o momento no que empecé a publicar a finais dos 90 e a colaborar e a facerme visible, sobre todo audible, moi visible non era, con estas compañeras que nos denominaron a crítica e eso, literaria ou a divulgación, xusto, que nos puxo esa etiqueta. Despois fomos evoluindo. Eu creo que todas aquelas compañeras seguimos facendo poesía, seguimos desenvolvendo un pensamento crítico, unha creación, eu creo que solvente, que fixo que aquela etiqueta quedase ali e que, bueno, que nos sintamos, eu polo menos síntome cómoda foi con algo ela, bonito no seu momento, pero foi un momento, non? É igual que, bueno, pues na música, a movida de Vigo, a movida de madrileña, responde a unha época. O malo é se nos quedamos aí, e que seguimos repetindo ese canon e esa estética e todo iso, e eu creo que non o estamos reproducindo, senón que evoluímos, que seguimos traballando, prácticamente estamos as mesmas, refírome, pois iso, a Estíbaliz Espinosa, Olga Novo, Lupe Gómez,
seguimos aí, seguimos publicando libros, seguimos recitando, seguimos sendo poetas dos 90, pero no ano 2025 que xa pasaron uns anillos e que veñan moitos máis tamén. Aí, que duren, aí ¿no? Está. Sí, no, porque eso, bueno, sí que hai a veces esas modas, ¿no? De marcar según que artistas, ¿no? Como a xeración do 27 ou, pues eso que decías tú, ¿no? O os 90, o grunge, ¿no? De Nirvana ou na música, ¿no? Me caso que é o que máis coñezo. Bueno, está ben, foi un punto de partida claro. con a evolución posterior. Aquí nas musas las musas de nuestra vida temos así unha pequena tradición de que unhas as outras os ides deixando preguntas, contestades a pregunta da anterior convidada e ao mesmo tempo vos pido que moi amablemente fagades outra da seguinte. Claro, xa estamos na terceira temporada, entonces bueno, hai xente que vamos a escoitar, no, pois esta pregunta xa fixeron, esta outra non. De momento non se repetiu nada, que pode ser, non? Que estando todas, digamos, no mundo da cultura, pois teñan, como diste, non? A temática pois é recurrente tanto na arte, na escritura como na música ou como pois as actrices ou o que sea, non? Ou as compositoras, etcétera. Entón, bueno, de momento non se repetiu, a ver se repite pois non pasa nada porque sí, evidentemente sodes outras artistas diferentes, pero o que quería chegar que a anterior invitada, que foi Tabea Grasser, musa dos idiomas, que tivemos a sorte de estar con ela no mes de marzo, deixou esta pregunta. Nese momento non sabíamos absolutamente para nada quen ia ser a que ia recoller este testigo, que va a ser ti, Emma. Entón, esa é a pregunta, a ver que che parece, a ver se te animas a contestala. Ela formulaba o seguinte: de todo o aprendido na túa vida, hai algo que tiveras que desaprender, digamos, que dar un pasiño cara atrás para reubicarte como GPS, ¿no? Vamos a falar así un pouco, poñer un pouco unha nota de humor, para despois coller folgos e seguir cara adiante nunha dirección pois máis apropiada ou máis correcta, imos decirlo así desa forma. Pasouche en algún momento da tua vida? Sí, o mellor varios, non? Pero... Sí, moitas veces. De feito, eu creo que é bo volver atrás, dar unha volta para evitar pasar por un sitio equivocado, non? A nivel pensamento crítico, a nivel reflexión. Para min, creo que desfacerme dos prexuizos, certos prexuizos, neste momento onde a linguaxe é tan importante. Claro, traballo coa lingua, non claro. Só no traballo literario, senón no meu traballo alimenticio. Empregar a lingua é básico, e ás veces a lingua como responde a prexuizos. A lingua é inclusiva, por exemplo, non? Vale. Ou falar desde o privilexio de ser pois unha persoa branca, clase media, todo isto, pues provoca, falar desde aí, utilizar certa linguaxe provoca un dano inconsciente a algunha persoa a que te estás referindo. Facer ese exame e renunciar a certas palabras ou a certas maneiras de falar, vale. E reconsiderar ese privilexio é unha cosa que teño que facer moitas veces. E que creo que é unha cousa moi boa de facer, é unha limpeza de prexuizos moi boa, e sobre todo en persoas que cada día falamos con xente distinta que non sabemos quen é, nin como se sinten, nin que palabras lle poden agredir ou que palabras vai dicir que me agredan a mí, non? Claro, que hai detrás, non? Que hai a súa biografía, o seu recorrido. Entonces, reflexionar sobre esa maneira de empregar a linguaxe e aprender a ser prudente é unha cousa que tiven que facer moitas veces e que teño que seguir facendo. E de feito tamén é un traballo que fago cada pouco coas miñas fillas, non? Porque é importante que tamén que os pequenos e as pequenas valoren cousas tan sinxelas como, por exemplo, no cole falar do color, da cor carne. Vale. O sea, un exemplo tan sinxelo como ese, a cor carne, perdona. Que carne? Que carne, claro, eso que na nosa época, bueno, un prexuizo. Ni nos Claro, ¿no? E a nivel linguaxe, pues eso é unha cousa que temos que desaprender. E tantas palabras, e verdade? Moitísimas máis.
Si, eu estou cada un no seu eido, eu tamén bueno, ademais na época na que vivimos, no? De xente binaria, non binaria, etcétera, non? Os artigos, sí, as diversidades, todas esas diversidades que por sorte para mí bueno, pois é como un novo abano, non? Que se abre e máis eso, pois a como decía antes, multifacético, multicultural e respeto final, é unha sí, e adaptar, pois iso, se podemos adaptar a linguaxe, o idioma a un invento novo, ¿no? Que aparece no mercado, pois tamén podemos adaptala a unha maneira nova de relacionarnos con novas realidades e novas, bueno, e diversidades que non coñecíamos. Que antes nin se plantexaban, non? Por desgracia, nin o pensabas. E cantas palabras novas, no? Que temos agora que usamos o día a día, no? Como, pois eso, Instagram ou, sí, xusto. Descargar, o sea, bueno, todo un montón de palabras que antes pues non estaban no noso vocabulario nin de lonxe, non? Con toda a revolución tecnolóxica que estamos a vivir. Pois esa é a resposta, ese é o momento de Emma Pedreira de respostando a cuestión de Tabea respecto a ese momento de ir para atrás para volver a reubicarnos. Esperemos que Tabea escoite en algún momento desta entrevista, penso que sí, mandamoslle un bico dende aquí. E agora sería o teu turno, Emma. Que complicado. Bueno, penso que virá por aquí unha muller interesante un eido artístico. Sí, eso seguro. E a miña pregunta é que se quedase sen esa potencia, non, de realizar a súa creatividade e tivese que reinventarse noutra das artes. Noutra arte, vale, sí, que non se fora a súa. Que non fose a súa, imagina, pois. Pero artística tamén. Claro, artística. Convertirse en unha musa a pasar a outra. A outra musa, sí. A outra musa, a outra disciplina. Que escollería e que ferramentas pensa que necesitaría? Wow. Eu xa me poño a pensar cando facedes esa pregunta e digo, ostras, que farías ti se non cantases? Claro, se non cantara, pois mira. Bueno, eu sempre me gustou moito bailar, o que pasa que, bueno, xa os anos van pasando, que se vou contar. Eu, no meu caso, teño varias vocacións frustradas. Unha é o baile e outra é, pois, isto que estou facendo aquí dunha maneira moi humilde, moi amateur, que sería, pois, a falar ca xente, a radio, todo, bueno, o podcast, outra palabra nova que hai anos non existía, non? Pero, bueno, no meu caso a radio sí que sería, non sei se non é exactamente, non? Bueno, ten que ver ca escritura e tamén, non? Ten unha parte artística, non? De ter que facer un guión ou pensar o que vas facer. Qué difícil, qué bonita, qué interesante, pero bueno, hai que dar aí a... Tampouco era doada a miña. No, aí tomamos un pouco as revanchas, entre comillas, entre unhas e outras. Hai algo máis que queras decir antes de despedirnos, Emma? Non sei se, como din algúns programas, algunha pregunta que che gustaría que eu che formulara e non o fixen, ou algo de que queras falar... pois sei que estás, como decíamos antes, presentando facendo investigacións, viaxando por diferentes lugares según vin de Galicia, en diferentes cemiterios, localizacións cas horas mortas, non? Que ese último traballo, este último ensayo. Queres facer algún comentario respecto a iso? Nada, que encántame. Alguna reivindicación? Reivindicaciones todas. A mesto come Calíope, que é a poesía épica, non? Que é a máis guerreira de todas. Nada, eu estou moi así, moi movida, moi en un mundo moi depresa agora mesmo co tema do libro, visitando os cemiterios as que xa fun e sobre os que escribín para presentar ali os libros e buscando outros novos para o seguinte, e no medio desa presa pois encántame que haxa podcast e programas e conversas así de acougar un pouco e ter a posibilidade de pensar que estás facendo. Entón encantoume este anaquiño que estivemos aquí falando e encantarame escoitar as outras musas tamén. Algúnas escoitei.
pero nada, dende aquí xa me comprometo a escoitar a todas as demais. Vale, moi ben, gústame esa resposta que nos dá Emma. Hoxe é moi fácil acceder a, bueno, pois a través das redes sociais. Temos o mundo nas nosas mans, como eu digo moitas veces, tecleando un nome dunha persoa ou un libro, pois xa aparece todo, pero para a xente que quere que lle dean todo feito, ainda así, que che quera contactar, mercar algún, ou todas a túa bibliografía, asistir a algunha presentación ou que sei, ou estar ao día, como pode localizarte, Emma? Pois estou nas redes en Instagram e en Facebook como Emma Pedreira, con 2 M's, hai outra Emma Pedreira con NM que está farta de min. Vale, tamén escritora, non? Non, é unha muller, bueno, vale. Pues, anónima, pero que lle chegan moitas cousas que son para min e que creo que me odia un pouco. Claro. Pero con 2 M's son con eu. Con 2 M's, sí, Emma. E nada, creo que esas son as miñas dúas. TikTok? Esa é a última pregunta que fago sempre. Non teño un sentido do ridículo moi amplo, moi desenvolvido, e non teño TikTok, pero algún día as miñas fillas farán que iso cambie, ¿no? Sí. Sí, creo que de todas as musas que pasaron ata agora, ata o momento, solo unha tiña TikTok. Creo que era, bueno, máis nova, claro, Laura Marín. Pero demais estamos aí como un pouco na resistencia, ou non sei como dicilo, non sei se bo mal ou malo, bueno, según se mire. Estámonos reciclando de alguma maneira, ¿no? Pois nada, como decía ao principio, foi un placer terte aquí este ratiño conversando contigo, Emma. Moitísimas gracias por vir a esta humilde casa. Gracias a xente que escoitades o programa, que me deixades algún comentario, e xa aos que compartides, vos quero moitísimo a todas e a todos. Escoitámonos las musas de nuestra vida. Chao. Las musas de nuestra vida, ellas son musas de nuestra vida, las musas de nuestra vida.